One foot in front of the other. O Río Lérez recibiu o 26 de setembro en Pontevedra apadexando e os máis de 600 participantes nun evento que en tan só 3 edicións xa se fixe un nome con mayúsculas no calendario. Nin a maldita COVID puido frear o crecemento do Trofeo Internacional Entre Pontes. A cita organizada pola Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra bateu neste 2020 o seu récord de inscritos. Se o ano pasado se reuniron 505 padexeiros no Peirao das Corvaceiras, esta vez fixérono exactamente 100 máis. Un total de 45 clubs estiveron representados nesta competición que en un principio estaba programada para o mes de xuño. O éxito de participación puxo a proba os protocolos sanitarios do noso piragüismo e a Entre Pontes Cidade de Pontevedra pasou este exame con nota. Coidáronse todos os detalles co máximo rigor. Prohibiuse o acceso do público ao peirao e os deportistas tiveron que usar a máscara ata o momento exacto do embarque. Unha vez na auga, as saídas fóronse sucedendo ao longo da mañá. Encargábanse de abrir a xornada as canoas, C1 e C2 de cadetes xuvenís e nas mulleres tamén as senior. Había que dar 2 voltas ao circuito para completar unha distancia de 6.800 metros. Marchaban a par a primeira C1 e C2 cadete masculina. Dominaban na senior María Pérez e Carla Sieiro, formando un combinado de 2 clubs diferentes. Mentres nas canoas individuais femininas, cadete e xuvenil, o conxunto anfitrión exhibía o seu poderío nesta especialidade. No percorrido facíanse 2 ciabogas, a da Ponte do Burgo e a da Ponte da Autoestrada AP9. Neste ir e vir, no mesmo sentido que as agullas do reloxo, Pérez e Sieiro seguían marcando a pauta na senior. E nos xuvenís, Pablo Crespo e Diego Piñeiro, do Cidade de Pontevedra, distanciábanse de Javier Ordóñez e de Iago Romero, do Náutico Pontecesures. Cara a Ponte do Burgo tamén se dirixían os líderes cadetes Pedro Torrado e Mateo Pérez, das Torres Romaría Vikinga. No barco individual cadete era Borja Castiñeiras, do Pontecesures, o que non daba opción aos seus rivais. Última curva para poñer rumbo á meta con Lucía Graña, do Cidade de Pontevedra, como primeira cadete. Seus compañeiros de club, Crespo e Piñeiro, presentábanse en solitario na chegada para obter o triunfo xuvenil. Ordóñez e Romero ocuparon a segunda praza. Nos cadetes, Torrado e Pérez impuxéronse por diante de Julen Pérez e de Pedro Aboal, do Pollo Conservas Pescamar. Remataba o vencedor individual cadete Borja Castiñeiras e as gañadoras senior Pérez do Muiño e Sieiro do Pollo. Primeiro posto nas cadetes para Graña. E nas xuvenís, outro éxito do conxunto anfitrión grazas a Claudia Couto. Vimos cos primeiros kayaks que entraban en acción os das cadetes, tanto na competición individual como por dúos. Case 40 foron as embarcacións que se puxeron en marcha nesta saída, unha cifra que reflexa a boa saúde da que goza a canteira desta especialidade. Da ciaboga do Burgo, que por primeira vez se puido seguir dende unha ponte peonil, pasamos ao outro xiro. No K2, cara a cara, entre Ada Fernández e Inés Domínguez, do grupo xuvenil Matojoma, e Eva González e Sabela da Viña, do Firrete. Así de axustada marchaba esta pugna. Un panorama diferente ao que nos topamos no K1, con Celia Durán, do Matojoma, destacada en cabeza. Segunda ia Ángela Fontán, do Verucido Pontillón, e terceira, Rocío Paz, do Illa da Arousa. O público agardaba na meta para coñecer as gañadoras, e no K2, o cambio de ritmo definitivo protagonizaron o Fernández e Domínguez por 9 segundos. Superaron a González e Daviña. O grupo xuvenil Matojoma fixo dobrete nas cadetes, anotándose a victoria individual por medio de Celia Durán. Chegábase o primeiro alto para coroar os triunfadores no podio. No chanzo máis alto da C1 cadete Borja Castiñeiras. Na C2 Torrado e Pérez. Manuel Bouzón das Torres venceu na C1 xuvenil. Na competición de dúo xuvenil, triunfo de Crespo e Piñeiro.
recibía a súa medalla de gañadora a kayakista cadete Celia Durán e no K2 as súas compañeras de club Fernández e Domínguez. Na canoa cadete triunfo de Lucía Graña, na C2 senior Pérez e Sieiro, na canoa juvenil Couto e na C2 cadete Aroa Dios e Belén Cordo do Pontecesures. Volvemos a auga co pistoletazo inicial para as canoas masculinas dos seniors e dos veteranos. Grella de saída de luxo con campións do mundo, de Europa, con algúns dos mellores especialistas da actualidade a nivel estatal e ata cun medallista olímpico como incombustible Quique Míguez, formando tándem con Gustavo López nos veteranos. Manuel Fontán e Ramón Ferro do Muiño daban o primeiro tirón xunto a Tono Campos do Breogán, pero na ciaboga da autoestrada quen marcaba o ritmo era José Luis Bouza do kayak tudense. Por detrás, este terceto encabezaba o Sergio Vallejo do Pollo. Fontán e Ferro cunha mínima renda sobre Álvaro López e Jaime Duro do Cidade de Pontevedra. Campos tiña garantido o primeiro posto no senior e Bouza nos veteranos, pero ambos querían o triunfo absoluto. Manobraban Fontán e Ferro, que seguían sen poder relaxarse porque López e Duro perseguíanos a unha decena de segundos. A terceira posición na C2 senior correspondíalles a Jesús Montoto e Ángel Fuego do Pollo. Jesús Pérez Rial do Aldán, a fronte do terceto que agora pechaba Vallejo, e nos veteranos Míguez e López do Tudense, deleitando coa súa clase. Final emocionante o sprint, con Campos batendo pola mínima Bouza. Mais tranquilos remataron Fontán e Ferro, segundo posto na C2 para os locais López e Duro, e o podio senior de parellas completárono Montoto e Fuego. Pérez Rial, segundo nos veteranos, idéntica posición no senior para Fernando Busto das Torres, que superou a Vallejo, e a vitoria nos veteranos, como non, para Míguez e López. Quenda dos K2 femininos arrancaban as xuvenís, as seniors e as veteranas. Lucía Baliña e Carmen Villar do Tudense asumían o control e no seguinte grupo viñan en progresión outras padexeiras da categoría raíña, Raquel Rodríguez e Sara Durán do Portonovo. As xuvenís Irene Lata e Gema Alonso do Ría de Betanzos non se despegaban de Baliña e Villar, perderan contacto coas de cabeza Fátima Ordóñez e Antía Santiago das Torres, atrapadas por Rodríguez e Durán. A aproximación a meta todo sería igual entre as seniors do Tudense e as xuvenís do Betanzos. Por detrás, cuarteto con 2 barcos seniors e 2 xuvenís. As veteranas Verónica Carrera e Begoña Fernández do Líbico distanciáranse de Modesta Vázquez e Yaiza Iglesias do Kayak Vigo e de Mónica Piñeiro e Berta Rodríguez do Fluvial Avión. Remataban sen esprintar as gañadoras senior e as xuvenís. Na categoría raíña, segundas as do Portonovo por diante do dúo das Torres, Iria Rivas e Antía Landeira do Naval, segunda nas xuvenís, terceiras Emma de Besa e Sofía Alonso, Cidade de Lugo, Carrera e Fernández as mellores veteranas, segunda praza para representantes do Kayak Vigo, terceiras as do Fluvial Avión. Seguimos coas mulleres, tocáballes aos kayaks individuais das xuvenís, seniors e veteranas. Carolina García e Tania Álvarez non tardaban en abrir oco, tiraba Lucía da Costa deste grupo perseguidor, e nas veteranas Rosa María Barros do Kayak Vigo lanzábase en solitaria pola vitoria na súa categoría. Máis rápidas de todas as padexeiras eran dúas seniors, García do Cidade de Pontevedra e Álvarez do Breogán do Grove. Entre as xuvenís continuaba da Costa do Berrucido Pontillón, sen poder despegarse de Sandra Leira do Náutico de Miño e de Lucía Soutelo do Tudense. Emocionante duelo entre García e Álvarez non se ia reflexar na clasificación, porque a Cidade de Pontevedra sería descualificada e o segundo posto recaeu en María del Palacio do Líbico. Na cabeza de carreira xuvenil, as tres primeiras continuaban nun pano e o triunfo ia dilucidarse na aproximación a meta. García remataba por diante de Álvarez, pero o primeiro posto na clasificación senior foi Prado Grove. Da Costa acabou por descolgar as súas acompañantes durante case toda a regata e impúxose nas xuvenís. Segunda concluiu Soutelo. En as veteranas, incontestable victoria de Barros. Entrega de medallas da C1 senior coa victoria de Tono Campos, na C2 senior Fontán e Ferro. Primeiro posto para Bouza na canoa veterana. Outro triunfo do Tudense na C2 veterana con Míguez e López. Lucía da Costa vencedora no kayak juvenil. Dani Álvarez no senior. Lucía Baliña e Carmen Villar primeiras no K2 senior. No chanzo máis alto Rosa Barros no kayak das veteranas. E no K2 das máis expertas impuxéronse Verónica Carrera e Begoña Fernández. Comezaba a penúltima quenda de saídas cos K2 asumindo todo o protagonismo. Cadetes e veteranos
despregábanse polo río Lérez. Desde os compases iniciais, Antonio Polo e Ernesto Gancedo tiveron como sombra a José del Valle e Antonio Castiñeira. Pasamos por debaixo da Ponte da Barca neste percorrido entre pontes, no que as parellas de veteranos do Matojoma e do Naval de Pontevedra non se daban tregua. Nesta virada incluso se tocaban, unha pequena colisión que non provocou ningún problema. Compartindo grupo con barcos de veteranos, os líderes cadetes Lucas López e Saulo Molina do Cidade de Lugo. E que se chegar a outra ciaboga temos aos dominadores entre os veteranos, esta vez virada limpa, sen contacto. Menos emoción había nos cadetes co dúo do Cidade de Lugo, que non afrouxaba, a diferenza ao seu favor, superaba claramente o minuto respecto ao barco que ocupaba a segunda posición, o composto por Brais Pérez e Martín Antelo, dos Ribeiras do Tambre. Unha feble chuvia acompañando os padexeiros, Polo e Gancedo foron os primeiros en completar o percorrido, pero a vitoria nos veteranos correspondeu ao tándem do Naval, a del Valle Castiñeira. Dominaban López e Molina, vencedores cadetes, por diante de Pérez e Antelo. Ao podio tamén subirían Daniel Tellado e Valentín López do Cabanas. A seguinte proba no programa da Entre Pontes era do kayak cadete masculino. O Verducido Pontillón foi o equipo de referencia. No cuarteto de cabeza había ata 3 representantes deste club pontevedrés. Anxo García situábase por diante dos seus compañeiros e pechaba o grupo Martín López do Cabanas. O esforzo individual dos 65 padexeiros cadetes que estaban en liza. Na fronte da regata íanse relevando os kayakistas do equipo de Verducido. Tiraba Mauro Domínguez, o terceiro componente do trío do Pontillón era David Pazos. Non houbo que agardar demasiado para que Anxo García volvera a carga e soldábase a súa popa Martín López, que estaba disposto a dar batalla mal e a toparse en clara inferioridade numérica. Para moitos destes padexeiros era a súa primeira experiencia na Entre Pontes e quen ia inscribir o seu nome no palmarés da cita pontevedresa foi Anxo García, o adxudicarse este axustado sprint ante o representante do Cabanas. Terceiro rematou David Pazos e cuarto Mauro Domínguez. Os veteranos tamén tiveron unha saída en exclusiva debido a outra alta cifra de participantes. 53 kayakistas ian a por todas no río Lérez. O 941 José María Díaz era o dorsal a seguir. O seu ritmo ia reducir a un cuarteto grupo de cabeza. Julio Fontán do Naval de Pontevedra e dous representantes do Tambre, Alberto Viaño e Manuel Medina, resistían a velocidade que imprimía o do piragüismo líbico ata que nesta virada empezaba a ceder a dupla do Tambre. A loita polo triunfo entre os veteranos quedaba reducida a 2 nomes, José María Díaz e Julio Fontán. Na virada da Ponte do Burgo mantíñanse as espadas en todo alto e coa liña de meta xa no horizonte o do piragüismo líbico obtivo uns metros de vantaxe sobre o do Naval de Pontevedra, suficientes para que o kayakista do club vigués se metera a vitoria no peto. Poderoso final de Díaz, a terceira praza cadaría Viaño. Os primeiros clasificados do K1 veterano. Iniciamos outro paso polo podio. A continuación de Díaz subiron ao máis alto do caixón del Valle Castiñeira, triunfadores no K2 veterano, nos cadetes, vitoria de Anxo García, en a proba por parellas de López e Molina. O último bloque do programa da Entre Pontes abríano os K2 Juvenis e Seniors. Saída conxunta a toda velocidade e de contado rachábase o pelotón en pequenos grupos. Breogán Monteagudo e Pablo García lideraban entre os seniors xunto a Miguel Fernández e Jesús Rodríguez. A chuvia volvía a facer acto de presenza e unha terceira embarcación presentaba a súa candidatura ao triunfo na categoría raíña, o dúo dos Rodríguez, Daniel e Javier, do Cidade de Lugo. Completada a primeira volta, empezaba a tensar a corda o tándem do Fluvial o Barco, mentres nos xuvenís tamén se vivía unha batalla a 3 bandas, neste caso entre dúas parellas do Náutico Firrete e unha do Cabanas. Fernández e Rodríguez xa puxeran toda a carne no asador e este K2 do Fluvial o Barco deixou vista para a sentenza a categoría senior. A incógnita que quedaba por despexar era saber se a segunda posición ia ser pro dúo do Naval ou pro do Cidade de Lugo. Nos xuvenís, Mateo López e Jorge Rodríguez chegaban á última ciaboga cun pequeno colchón de segundos sobre as dúas parellas do Firrete. Con marxe suficiente para saborear a súa vitoria, concluían os gañadores senior cun tempo de 25 minutos e 56 segundos. Es una regata muy bonita, con muchísima participación. Para estar en los tiempos que estamos, una regata con 500 participantes
es muy dura. A nivel de competición salimos muy bien, salimos ya adelante en el grupo de cabeza y bueno, nos escapamos tres embarcaciones y en la última vuelta conseguimos escaparnos nosotros y llegar fuertes al final y conseguir la victoria. O sprint, Monteagudo García levaban esa segunda praza por diante do Rodríguez, sen poder relaxarse en exceso, pero con tempo suficiente para felicitarse polo triunfo. Cruzaban a liña de meta os xuvenís López e Rodríguez. Segundo posto para Roy Amado e Antón Cao, e terceiro para os seus compañeiros do Firrete, Aitor Blanco e Iker Veiga. Aparecían en escena os kayaks individuais da categoría raíña masculina. Entre estes 41 seniors, houbo dous que ian brindar un fermoso man a man. Joaquín Iglesias do Verducido Pontillón activouse con máis forza que ninguén. Peneirou o grupo cabeceiro cun ritmo endiañado, ao que deu continuidade Jaime Sobrado. O piragüismo líbico ensinaba os dentes e establecíase unha disputa de poder a poder. Iván Domínguez, da Cofradía de Pescadores de Portonovo, foi quen máis resistencia presentou, pero na segunda volta ao circuito, os dous de cabeza acapararon toda a atención. Sobrado, especialista no maratón, ia máis co paso dos kilómetros. O do líbico xestionaba en primeira posición a última ciaboga. Domínguez pasaba máis de medio minuto e o podio estábaselle escapando o kayak tudense que ia meter a 4 kayakistas entre os 8 primeiros. Esforzo final pola vitoria, Sobrado resistiu e Iglesias non atopou a forma de superalo. Bueno, a regata foi unha regata curta para min, eu son máis orientado ao maratón, entón para esta regata para min é curta, pero bueno, moi entretenida, nas ciabogas, moitas ondas de rebote das outras embarcacións, foi dura e entretenida. Domínguez ratificou a súa terceira praza, cuarto finalizou o uruguayo Sebastián Delgado do Tudense e José Ramón Estévez do Cidade de Lugo completou o top 5 por diante de 3 representantes do conxunto de Tui. A terceira edición da Entre Pontes baixou o pano co K1 xuvenil masculino, 34 inscritos nesta última regata do día e sobre as augas do Lérez voou Miguel Paz do Verducido Pontillón. Vixente campeón galego nos 1000 metros, por detrás del Felipe do Barro do Naval e Noel Martínez do Cidade de Pontevedra íanse xogar a segunda posición. Comezaba a última volta e para moitos padeseiros o derradeiro esforzo desta típica temporada marcada pola Covid, pero na que o piragüismo galego saiu a flote celebrando moitos dos eventos máis importantes do seu calendario. Miguel Paz ia a camiño de engadir un éxito máis ao seu palmarés e case a un minuto do primeiro clasificado, do Barro e Martínez padexaban en paralelo. A loita pola segunda praza era un derbi entre kayakistas de equipos da capital do Lérez. No peirao das Corvaceiras, Paz acadou a vitoria con case un minuto de diferenza. No medio de embarcacións de outras categorías, do Barro batía por 3 segundos a Martínez. Deste xeito concluía a competición e só restaba homenaxear os últimos triunfadores da Entre Pontes. Jaime Sobrado recibía medalla como gañador do kayak senior, Miguel Paz, primeiro clasificado no xuvenís. No K2 xuvenil, vitoria de López e Rodríguez. E na clasificación por equipos, dominou o conxunto anfitrión, a Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra. O ano pasado tivemos 505 participantes, este ano 605, que é unha participación, a verdad, que moi numerosa. Tiñamos un pouco de medo, sobre todo a hora de organizar as parcelas dos clubes, porque cada club tiña un sitio asignado onde non podía salir durante todo o evento, pero en canto ao resto de medidas, eu creo que os clubes comportáronse moi ben, han cumprido con todo o que estaba planificado no protocolo, e a verdade é que eu creo que ha salido sin ningún problema. Clasificación xeral por clubs, primeiro posto pro Cidade de Pontevedra, segundo pros seus veciños do Naval e terceiro rematou o Náutico Pontecesures. A Entre Pontes xa pensa en seguir medrando no 2021. Empadexando, trasladámonos unha vez máis o encoro de Pontillón do Castro, en Verducido, pero nesta ocasión é como se estivéramos no Grove. A grandes males, grandes remedios, ese razoamento aplicouno o Club Marítimo Deportivo e Cultural Breogán para que non se cancelara a 34ª edición do Trofeo Concello do Grove e segunda do Trofeo Festas de San Martiño. A entidade meca decidiu celebrar o seu evento no Complexo Deportivo David Cal,
Un escenario no que resulta moito máis doado cumprir coas estritas medidas do protocolo anti-Covid do piragüismo galego. Os cativos agradecérono e puideron gozar competindo. Estamos aquí en Verducido celebrando o 34 trofeo Concello do Grove, segundo de Festa de San Martiño, que debería estarse celebrando no Grove, pero bueno, como estamos en situación de pandemia pola COVID, pois por motivos de seguridade trasladouse a Verducido. E a verdade é que aquí o operativo de seguridade pois é moito máis controlable, os rapaces están moito máis controlados e celébrase con máis tranquilidade. Con máis de 450 padexeiros inscritos, esta cita pechou a Liga Provincial de Pontevedra. O repaso á cuarta xornada deste certame iniciámolo cos 82 participantes na regata Benxamín masculina. Despois de 8 minutos e 40 segundos de esforzo, Pablo Contiñas anotouse a vitoria. O do Náutico Muiño estivo escoltado no podio por Lucas Díaz, do Olívico, e por Cibrán da Costa, do Ría de Aldán. A continuación poñíase en marcha a categoría Alevín B feminina. 38 rapazas lanzáronse nun campo de regatas que xa fora o escenario de dúas das 3 anteriores xornadas da Liga Provincial Pontevedresa. O triunfo fíxose Candela Alonso, do piragüismo olívico, detendo o reloxo en 8:33. O segundo chanzo do podio ocupouno Inés de la Fuente, do Kayak Vigo, e o terceiro Catuxa Suárez, do Cambados. Preparados para entrar en acción, os Alevíns B, 58 padexeiros despregábanse nas augas de Pontillón do Castro. As condicións eran as ideais para que cada un dos participantes ofrecera a súa mellor versión. A vitoria nesta categoría correspondeu ao Ría Aldán Hermanos Gandón por medio de Martín González, cun rexistro de 8:24. Tomás Pérez das Torres Romaría Vikinga e Antón Collazo do Náutico de Cobres tamén subiron ao podio. Esta última regata da Liga Provincial de Pontevedra de Poscolas, que reuneu 452 inscritos, e foi a de maior participación da temporada. E os nenos están encantados e a verdade que son moi felices. Relaciónanse con outros nenos, pero sempre dentro de medidas moi estritas de seguridade, entonces pois practicar deporte sempre é bo e en este momento é igual de seguro que en calquer outro ano, así que nada, a practicar deporte e a ser felices, a pasalo ben. A xornada non só respondeu ás expectativas no plano organizativo, tamén no deportivo, con probas como a Alevín A feminina. 58 rapazas puxéronse liza e a gañadora ofreceu un recital. Vantaxe máis que considerable a que obtivo Sofía Parada, do Cambados. Cruzou a liña de meta cun tempo de 7:49. Segunda concluiu Leira Rodríguez, do Kayak Tudense, e terceira Alba Baños, do Depornáutica Arousa Piragüismo Vilagarcía. Por último, outra espectacular posta en escena, con 78 kayaks da categoría Alevín A masculina. A proba coa que finalizou o programa deste trofeo tivo un claro dominador, Gael Bernal, do Verducido Pontillón, impuxo un ritmo demasiado elevado pro resto de rapaces. O vencedor marcou o mellor crono do día, 7:29. Tamén baixou dos 8 minutos Alexandre Míguez, do Vilaboa, e o podio completou no Marcos González, do Naval de Pontevedra. O premio como primeiro na clasificación por equipos recolleu no Breogán, segundo o Ría de Aldán e terceira praza para a Cofradía de Pescadores de Portonovo. Moi orgullosos do protocolo de actuación que están desenrolando dende o minuto 1 que podemos facer algunha actividade o piragüismo e no comportamento exemplar que están dando os clubes e, como non, os nosos padexeiros. Como tendes aquí hoxe na regata de San Martiño, Concello do Grove, da Liga da Diputación de Pontevedra, como podedes ver, o exemplo que dan os máis pequeniños, non? Exemplo que tamén siguen, neste caso, os máis grandes. A Liga Provincial de Pontevedra despediuse por este 2020 coa vitoria na Seral do Breogán e coa satisfacción de ter ofrecido aos cativos a oportunidade de practicar deporte nestes tempos de pandemia.